a Santiago. Si, sí, hoxe temos con nos coa unha convidada que aparte de ter un dos apelidos máis bonitos que eu escoitei na miña vida, pois eh para min ten o valor que entre toda a súa obra, porque é unha diseñadora nova eh logroulle dar á cultura galega un novo aire, pero non un aire extravagante, nin un aire excesivamente pop, sino que nas súas mans a cultura galega pois colle outro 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 xeito. Teñe que coñecela e hoxe está aquí para eso. Chámase Iria Riva do Mar. Iria, benvida. Que tal? Como estás? Moi ben. Un pouco nervosa. Bueno. Ah, pero isto pasa, eh? Isto sí, sí. pasa. Tieres de Cambados? Uh -huh e eh, chegas a Compostela, despois falaremos por que chegas a, a Compostela, e na actualidade, entre outras moitas cousas, porque iría é unha rapaza que non lle pecha portas a nada, e eh, faz deseño. Si, sí, deseño e, e bueno, e pintura. E pintura, que claro, nunca sei moi ben como... como... É que non hai separación, claro, min non hai. Diseñadores gráficos, pintores... Sei, eu son deseñadora e, artista plástica. Artista diré, plástica. Que chamar así, pero... Sí, e que ás veces o termo artista como que vos dase un pouco de... de... É que, claro, non pensas que o poidas decir ti de ti mesmo, é como os que son creativos. Claro. Non dis, eu son creativo. Pero de... tens artista plástica, Eso <laughs> bueno, é unha bueno, realidade. Sí, eh. porque fago pintura, debuxo... Entre, entre outras moitas cousas que, que fas como artista plástica, eh, tes unha colección que se chama... Deica. Deica que se chama Deica, que eh, centraste na cultura galega. Sí, bueno, eh, a colección surge de que, de que nos, nos debuixos que fago para a rúa e así de Santiago, eh, tiña entre medio deles, a parte de cousas que son máis personales ou abstractas e así, tiña algúns debuxos que eran pois máis especificamente galegos, non? De, claro, entón, hai que, hacer, que, que, que facer un rrrr así para atrás eh? antes de que falemos da, da, da parte galega da obra de Iria, hai que contar que na, eh, hai uns meses no ano nos que ti expós na rúa. Si, sí, non soportais claro, de correos. Non soportais de correos. Mm. Saben cando ven ali eh, que, hai, que hai pintores, pois entre esos pintores está a iría. Claro, que se non a xente non entende o da, da claro. rúa. Claro, esa é unha zona moi turística. Mm. Co cal é lóxico que ti te teñas unha parte da túa obra centrada mm. en Galicia. A o que me gusta desa obra é que é unha obra que non claudica ante a venta. Quero, quero dicir, non vas o obvio, non vas o tópico. Claro, porque se non, se non me gusta a min o que fago, non o faría. Non, bueno, non, mullero, mellor ante o carto, eu, ante, ante a posibilidade de, de gañar eh, cartos, eu pensaríame... Eh, pero si... que se si o pos nunha balanza tamén, hai xente pa todo entón tampouco te podes estar é como de, ai que me preocupo que digan de min uh -huh. ou así se si estás preocupado todo o tempo por o... para a imaxen que das, ao final vai haber xente que lle guste e outra que non, entón eu fago que a min me gusta, entón haberá xente que lle guste e outras non Entón... Gústame moito o so que dís, porque ao final o que estás dicindo é esa famosa frase que eu teño escoitado a, moitas moita xente que traballa na televisión e que é moi certo, pero en xeral na vida, que é que non lle podes gustar a todo Muy Claro, bien. é que... Entón, se si vas a enxelo todo e a buscar de cubrir todos os... Onde queda a autenticidade, non? Non, é que aparte, o ao final poderías facer calquer cousa, é un barullo que tampouco sabes, estás todo o rato pensando en que isto vai a gustar ou isto non tal, ao final é mellor sempre facer o que a ti te gusta porque sempre vai a ver xente e de, de feito hai moitísima que lle gusta o, o que faz, faz claro. e que, que mola moito o que faz entón eh, ti faz eh, colle a arte galega uh -huh. e a pasas pola túa arte bueno, o que fago é que eu Galicia teño presente sempre na miña vida cotidiana entón se eu fago pintura vai estar pasada polo meu filtro entón xuntas todo ti teño influencias de, de internet, de diseño gráfico, de, de, da historia da arte, así que me gusta un montón tamén. Entón, o que fase é filtralo todo e, e, cando faz non o pensas tampouco como vas a facer, faz algo que te gusta e, e sobre todo que ten o traballo así na rúa no gran e que tens que producir moito porque eu teño dibuixos originais entón, pois, tes que ir facendo moitas cousas, entón ao longo do día fas un montón de debuxos. Ti fas? Eh, series orixinais na rúa, uh -huh. fas eh, se, eh series, algo así como como se chamaban eh ser, bueno, este tipo de serigrafías, pero sen día digitais os que sí, van os que van, sí, van sí, reproduccións sí, con un número determinado. Bueno, porque ese é o problema tamén con Bueno, problema non, que a clasificación uh -huh. cando van aparecendo as novas tecnoloxías que te van facilitando unha calidade xa na na impresión, xa hai eh, artistas que traballan con impresión digital e así entón pois tenden a ter como unha especie de códigos para reproducir, despois, sabes, que tes como grabado, pero... Como grabado, claro. si sí. Eh, hoxe en día, ca, ca, digital, que moitas veces, claro, isto tamén hai que acostumarse, sí. moitas veces a xente di, pero isto é unha fotocopia. <coughs> non, non é unha fotocopia, primeiro, porque a calidade da, da impresión é boa mm. a, a calidade da tinta e a calidade do papel onde vai e despois que normalmente este tipo de obras van seriadas mm. hai eh, un número determinado de, o sea, un número de, de pezas de pezas que pensas facer claro. con ese tipo de, de ilustración claro. claro. contar unha historia que é como coñecín eu a Iria porque, porque claro, interesaban vostedes e por que de repente ten este, esta fascinación por Iria pois <laughs> pues por estas cousas naturais da vida non que, que un día vas a, a un mercado Neste caso era o mercado da Estrela Vas ao mercado, estás dando unha volta por ali un domingo E de repente para este Isto é realidade, isto foi así nun posto dunha rapaza E ves o que fai E gusta o que fai E de repente ten un prezo moi axeitado O que fai E, e, e máis pensas, isto está moi ben de prezo Podo decir o que costaban? Si queres sí. bueno, Ten unhas pequenas reproduccións preciosas No meu caso era unha maravillosa Que son unhas mans tocando unha pandereta e costaban 10 euros. E me pareceu, mm, o xa sea, que estaba moi ben de prezo, me pareceu unha peza como moi... Pois pues, o que iba a explicar con isto, que era como, como che coñecín, é que esa, esa peza é a número 2 de 50, e aí se acaban. Claro, hai, hai, hai unha limitación, entón non é unha fotocopia, é unha obra limitada de 50 copias, mm. e claro, é unha impresión digital, tamén por eso vai xa o prezo e outras cousas. Mm. Entón, bueno, este é a parte de eh da parte de Galicia. Sí, ese é o proxecto de Deica, que uh -huh. Deica é un proxecto que que surgiu por eso porque tiña eu certos debuxos que que a miña coñada Melina, eh que ela facía artesanía con, con avalorios, eh, cousas e cousas de couro, e así, claro, ela é a parte artesanal. Que despois hai unha de versión, claro. hai unha versión das cousas de Deica en xollería. Que, que no principio foi como, como surgiu, porque os debuxos os tiña orixinais para para ter na rúa, e, e claro, era decíame que estos son xeniais para meter dentro de, de pezas de, de xollería, os de, pendentes, de, de camafeos, da, de, broches, os, de pendentes... Sí, os de pendentes todo das, das mans da pandereta son preciosos. Pois pues, moitas gracias. Non, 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 isto é cousa de Melina. Sí, pues, claro, era... hay... ella lle a idea de decir, isto eh, hai que metelos neste formato, porque, porque son ilustracións que ela se move moito no no mundo da pandereta tamén, porque ten un, un do grupo... no mundo da pandereta? Bueno, porque é un mundo con outro calqueira. Sí, sí, pero que pues, o concepto, o mundo claro, da pandereta. Claro, é a música tradicional, e así, entón, ela estaba nun grupo e, e, decía que, que estas cousas as miñas compañeiras encanta. Bueno, calquera con un poquinho de gusto, encanta. Lle. Bueno, eu o que pretendía, a mí o que non me gustaba de eso, pensaba sempre, é que eu creo que sexa xa algo elegante. Era, son se moi elegantes. Claro, que sexan elegantes. elegantes. Que sexan elegantes a la par que informal. Son moi, sea, moi non... elegantes. Entón, era eso, un, un buscar un pouco, que sacar de contextos de buxos, Todo que estamos Ay, a falar, perdón, todo que estamos a falar atópase na en a página web eh, que, que aparece debaixo do nome de Iria, na de iriarribadomar.com, Iria, Iria, eh, nesa página que está aparecendo debaixo do nome de, de Iria, aí está todo o que estamos a falar. Entón non estamos teorizando sobre a nada, <laughs> e se te ten que imaginar. É que é difícil, eh, Claro, claro. Que entón, aí atopan todo, Iria conta todo, cando marchou, porque, que fixo aquí... <laughs> entón, eso, facer algo elegante. Claro, entón, gustoume moito así o proxecto que me propoñe Melina e, E nada, estábamos con ela, e, vai facer en abril do ano pasado foi cando empezamos, e eso, pues, fomos a ferias así, eso. e sobre todo eh, no Facebook tamén sí. que temos de Deica, Deica Creacións. E, e nada, entón, as, as ilustracións viñeron despois, porque eu facía as ilustracións, algunhas as tiña xa de, de buxos feitos, Ajá. e outras, cando me propuxo o proxecto, claro, eu quería ter cousas xa feitas claro. para ese formato directamente. Eh, entón, algúnas xa surgiron directamente para, para deica, como a das mans da Pandereta, Ajá. estas que me falabas, que están feitas digitalmente. Outras son de debuxos originais e outras están feitas xa directamente. Claro están feitas claro, digitalmente? Están, sí, claro, están co, coa, co lápiz digital. Que pintas, en... digitalmente? Pois pues non sei, igual non sei, que é o claro. mesmo, ao final no, no, pero... tes un lápiz sí, sí. e eh, eh pintas e que o que teña as novas tecnologías son unha gozada. <laughs> entón, fagamos memoria. Bueno, aparte de Deica, hai outra serie de, de, de obras. Eh, ti colaboras tamén cun colectivo que ilustrades letras? Como é iso? Non, iso foi unha... Bueno, sí, colaborei na, na época no que fixeron artefactas Arta, Arta. que eh, sí, vale, si sí, contame Foi un proxecto superchulo, porque... Porque é un proxecto de Javier Jaén, que bueno, eh outros compañeiros máis de Barcelona que son, eh eles eh Javier Jaén é ilustrador, eh xoga moito coa fotografía e ilustración, eh traballou, creo que en público tamén, Ajá. eh eh e eh, bueno, el lo, o que fai eh proxectos así moi fora de contexto, a min cântame eso de, de que sacas de contexto algo que non ten nada que ver sí. con outra cousa, non? Entón, eles propoñían para fomentar así a creatividade entre un colectivo de de ilustradores, todos os que quixeran participar era un proxecto aberto, eles propoñían con cada letra do abecedario unha palabra inventada, entón o que ah, era un exercicio, era o exercicio, exercicio de creatividade era facer a ilustración que ilustrara esa palabra. Entón, Entical foi a letra. Pois participei en varias porque isto era unha publicación Ajá. cada mes e eh, Ah, cada mes iba con no, unha letra. Claro, eh. eles propoñían unha unha palabra uh -huh. con cada letra do abecedario e ao final hasta que o arremataron uh -huh. o abecedario inteiro. Por iso foi un proxecto que foi um, no tempo eh sí, pero Si, era cada mes foi longo. Claro, pero tratouse de iso nada máis, ou sea, xa, eu creo que traballei eh mandei ilustracións para Parexa. reja. Ajá xuntaban dous conceptos, sí. pois en vez de pareja, parreja. Parreja. Entón, había un montón de ilustra... Aparte que o que teñen as publicacións e que as mirabas, enteiras, porque forman parte de, de ilustración, de revistas. Ajá. Eh, e as miraba claro, era como un uf, todo de, de cousas raras, sabes, porque non, non había límite, nin solo había un formato, entón cada ilustrador, dibuixante o quixera mandaba a súa versión de parreja. Pero non todos eran escollidos. Sí, sí, sempre eh, todos. Sempre, o sea, non había criterio ningún para Pero para machia non. deles, non? Sí. Unha gozada. Vale. Entón, ahora sí que vamos a facer memoria. Vamos a ver. Entón, ti chegas a Compostela Dende Cambados sí. para estudiar decoración. Mm, de interiores. Aí non estaba no teu mundo do diseño gráfico, ni... Sí, é que sempre estuvo. Ti xogabas de... co Photoshop na casa? Eu xogaba con todo o que me poñan <laughs> <en> de antes. <laughs> sí, non sei, donde pequena sempre quixen estudiar ou as artes ou arquitectura. De feito, o que quería facer era todo xunto, o sea, porque non amigo que non entendo é que sexan cousas xa, separadas, non, xa. porque non me cabe na cabeza que se si arquitectura é unha das velas artes, non se estudie con xunto, así, pero ese son temas do sistema educativo que non están feitos por xente que, no, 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 no. que o pense moito, así que, pois, é o que teño Entón, eh, como ao final non fuches ni arquitectura, claro, era... ni velas artes Desenho de, de interiores era como unha parte sí. intermedia que decía, Ajá. así como non teño que decidirme nin pa un lado, nin pa outro fixen desenho de interiores fixes de diseño de interiores aquí en Santiago, uh -huh. na, na Mestre Mateo, e gustoulle tanto a cousa que dixe, pois xa que estou aquí, vou facer outra. Sí, despois de traballar foi tamén, porque cando acabei de diseño de interiores estuve traballando así de diseñadora, de cocinas, uh -huh. e de, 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 de mobiliario de, de casa, sí. así en un par de tendas de, de aquí de Santiago, pero despois foi cando veu todo este tema de, do borbuxa, sí. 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 sí eh, cerraron sin... as tendas, claro, entón dixen, eu pago. sin cociñas que deseñar. E sin salóns, nin nada. Ni nada. <risa> entón, <risa> achete, no a xente xa non tiña salóns novos. Ningún cuarto na Entón, dixen, bueno, pois pues vamos a, a seguir estudiando, que era o que podías facer. Eh, Entón, o okay, que atopei, bueno, xa estaba, mentras estaba traballando, xa Pero iba viñendo... Pero que non eres, viviendo... no eres tan nova como pareces. <laughs> bueno, no, no, ya, no sé, teño 30 <laughs> sí, anos, sí, casi. Sí, sí, xa, o sei, porque aparte no, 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 na páxina de Iria o primeiro que pon é de Cambados do 84, sí. o sea, pon perfectamente. Bueno, a... se si non teño na gultara. Sí, sí, que Está estupenda, por favor. Pero eso, entón, eh xa fixeron un módulo mentre estaba estudiando, eh estaba traballando de arquitectura efímera que que antes había un módulo e despois uh -huh. comenzaron co co ciclo superior. Eh, entón dixen, "Ah, pois pues me gustaba ese tema." e eh, de feito que me gusta da arquitectura efímera é que todavía engloba máis os dous aspectos, non? Ajá. porque ten moito máis de belas artes sí, claro. e ten moito máis de arquitectura tamén, que o que é deseño de interiores porque é máis enfocado ao fogar e a casa, a vivenda. Non? Entón, a arquitectura efímera o que ten que é moito máis amplio. Claro, explicalle pode... os espectadores que a arquitectura efímera, Uf. que a mín digo moito explicar porque... É un concepto diferente. Bueno, o que ven sendo é, é, o que é a, o diseño e a construcción de espacios que son efímeros que son temporais, poden durar meses ou ou moito tempo, pero son como máis eventuais, non? Escaparates. Claro, claro, de escaparates a a decorados. decorados para cine, televisión, teatro e e tamén o que ven sendo os as as tendas estas que lle chaman pop-up pop ou non sei como lle chaman, que son efímeras, chegan, a, alquilan un local, montan unha tenda eventual e despois cerran durante ese tempo xis. xa hai moito por aí. Que modernidade. Mira, outro día grandes con... marcas e así que te chegan e te alquilan unha fábrica bella e te montan a tenda efímera e despois. A min gustara outro día un concepto que non sei sé por que estou contando agora, pero porque me veo a cabeza, que me deixou o que como se dician de espalla. Non que é un novo concepto de restaurantes clandestinos. e polo visto en Barcelona hai un que realmente non son clandestinos, pero que Pero o restaurante bien, ¿no? está agochado detrás dunha de falsa eh, lavandería, entón ti cando chegas ao restaurante, o que ves realmente é unha falsa lavandería de non sei sé cantos metros terá, non? Pero cando atravesas a través dunha porta, entras nun restaurante que ben pa allá Así que dei meu Pois pues, polo visto está como moi de moda pues que realmente non é clandestino, todo mundo sabe que ali de... todo mundo sí. sabe, non? Sabes que ali letras en un claro, restaurante. Claro, pero é como unha pose, non? No, no, sí, sí, como unha pose de entrar nun, como nos tempos da, da lei seca. Como que está, moi de moda tamén. Como está o mundo. Iria, seguimos falando contigo. Facemos un parón na conversa con Iria Arriba do Mar, imos outros contidos e continuamos a falar con ela. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, Guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos ejemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. A verdade é que hoxe Pablo a selección eh, sempre digo variada, pero de hoxe moi variada porque temos un mm, tipo misterio ambientado en Santiago, eh, un Henry James, pois Clásico. raro, pero raro eh un ensaio, é eh, unha novela juvenil, uh, pero eh para pa pensar, para pensar e para unas ideas moi determinadas. Home, estamos no mes, en tres meses o que meses que vén eh, o mes do libro, o mes das letras, coas claro, outras galegas. Eh, ahora as editoras están apurando a sacar todas as súas novidades que hasta agora estuvaron un pouco paradas, entón de repente atopaste un volumen de de novidades importante. Pois pues mira, custodio... hoxe podemos Custodio o Afe do Carboeiro, un libro ambientado en Santiago. Entón, Antón de Santiago, que é o autor, e eh, ambienta este libro en Santiago, Antón de Santiago, un home que é cantante, compositor, actor, director, autor teatral, esta é a súa primeira novela. A súa primeira novela é que presentaremos paseman aquí. Esta mesma semana será presentada aquí. Entón, custodio un mozo que no viño de anos que traballa da cólito para para todo na catedral de Compostela, entón el empeza como a obsesionarse por guardar os tesouros que alberga o templo, bueno, ese, ese tipo de, de tesouros e tamén eh, outros tesouros religiosos de, de toda Galicia. Entón, é eh, como unha especie de comedia, porque eh, Custodio... Sí, en situacións moi diversas. Custodio lle conta esta, estas historias o seu amigo Lois, que é o jornalista encargado da información da, da Catedral de, de Compostela. Pois pues Custodio ou a fe do Carboeiro, de Antón de Santiago, acaba de chegar ás librarías. E se presenta esta semana en Couceiro unha editora xa coñecida con moito des, como decilo, con moito eh, con moita clase, con moita clase. Si. Sí. É unha selección Ugin, un, moi, Ugin. Unha selección, selección de, de, de autores universais e que ven de sacar A Vesta na, na, Xungla de Henry James. A Vesta na Xungla de Henry James e eh, di que é un texto de 1903 é un dos escasos textos de James que non se publicou nin en prensa nin en revistas. Pois aparece nesta magnífica edición de Hugin e Munin e eh, tamén nas, nas librerías. Un ensaio en Xerais de Miguel Moreira Barbeito contra a morte das linguas, o caso galego, donde fai un estudio das linguas eh, minoritarias e, despois, centrándose un pouco na situación do galego actualmente. Pero, a pesar deste título de Contra a morte das linguas, o caso do galego, Miguel Moreira Barbeito fai un ensaio optimista. Non... non tratase unha proposta de análise en chave positiva que desbota as visións catastrofistas e que pretende, neste momento crítico, tirar proveito dos argumentos que sinalan unha alternativa de futuro para as linguas minoritarias. Pois, Miguel eh, Moreira Barbeito, en Xerais dentro da colección lingua, saca este ensaio. É para rematar unha novela juvenil de Pepe Carballude, Marxinados, donde fai unha reflexión do que é a vida, neste caso, dun deportista de élite, como ao rematar esa carreira deportiva, se eh, volca eh, na xente máis marxinada. Neste caso, nun internado, onde hai todo tipo de xente marxinada. Pero tamén, de fondo, hai unha historia de amor. Sí, y... bueno, tamén. O que me gusta é que ao final di eh, unha novela para pensar nas persoas que non poden facer nada por cambiar as cousas, pero tamén unha novela para pensar, para pensar nas persoas que as cambian para mellor todos os días. É na máis por esta semana. É na máis, parece che pouco. Facemos repaso. Eh, unha novela eh, dun debutante, ainda que eh, noutros, noutros ámbitos de creación, de moita experiencia como Antón de Santiago, pois debuta na novela con custodio ou a fe do carboeiro. Junín, junín e Munín sacan eh, un novo, unha nova publicación, neste caso, un dos Henry James, dos poucos, que non se publicaron en revistas e en xornais como é A Vesta da Xungla. Temos un ensaio sobre eh, o futuro do galego, o máis que o futuro eh, presente, presente futuro, presente é posible... É posible futuro. Contra a morte das linguas, o caso do galego de Miguel Moreira Barbeito, e Pepe Carballude aparece con esta novela xuvenil ou para todos os públicos, sempre eu digo todos os públicos sí. de xuvenil para arriba, que Marxinados, que é a historia dun de deportista de élite, que unha vez que se, que, que, que se retira do, do, seu, do seu traballo, entra a traballar nun internado. Non variado, eh? Eu creo que sí. Estarás ti para a vinda de semana? Pois estamos aí pois, buscando, quero, quero que, que é unha maneira de darlle un pulo que os propios autores presenten obras súas. Estás buscando xeito de escasearte. Buscando xeito de non sabemos, un misterio. Para a próxima semana estaremos aquí en Cauceiro, pero con Pablo ou con un autor. A cavitación e o ultrasonido son dúas técnicas eh, que son de ultrasonidos os dous. O ultrasonido é anterior e a cavitación foi unha técnica que saliu posteriormente. E a diferencia entre ambos é que a cavitación ten un poder de penetración máis alto, pero por outra parte o ultrasonido se utilizámoslo moito en zonas que son moi sensibles e que habría que utilizar unha cavitación moi baixa e que en este caso nos preferimos utilizar a técnica de ultrasonidos. Entón, ambas técnicas... utilízanse para romper acúmulos, sobre todo de celulitis, que son los más eh, difíciles de romper. Entonces, esta onda o incidir sobre las células grasas vai, o, o crear esa onda van a ir rompiendo. Entonces, después combinamos con otros tratamientos de electroterapia, de presoterapia, para eso que vamos rompiendo y lo eliminando. Pois este tratamento ten unha duración ao millón entre hora e media e dúas horas porque isto sería unha parte do tratamento, pero normalmente combinámolo despois con mesoterapia, dicir, con electroporación, e, e, con electroterapia e, por suposto, sempre rematamos despois cunha masaxe e con para eliminar todos estes residuos que vamos rompendo aquí. o tempo, eh, en cuanto tempo se notou o resultado, se é moi mm, variable eh, non podemos facer un cálculo, porque tivemos persoas que só fixemos unha sesión que só, persoas, non, teño que dicir singular, porque só foi unha fizemos unha sesión de cavitación solamente, masaxe e presoterapia e cando volveu a segunda cita puxemos la DP para marcar a zona e non tiñamos celulitis o sea, foi un caso extraordinario que só traballamos unha sesión o normal é sobre 20 sesións, porque cando unha persona decide vir aquí é que xa ten un problema non incipiente, non un mínimo problema, senón algo que xa requiere un pouco de tratamento. E incluso temos xente que con 20 sesións tuvemos resultados leves, o sea, non podemos eh, igualar a todo o mundo, depende moito do metabolismo de cada un, depende moito do cuidado que teñan a casa, de como fagan os deberes, de da dieta, do exercicio. Entonces, vamos a calcular que sobre unas 20 sesión sería a media. Oxe en Santiago sí estamos a falar con Iria Ribadomar Pois de deseño, de arte e de moitas cousas Estábamos falando de, de, de restaurantes clandestinos antes eh, Arquitectura efímera Despois de, de rematar arquitectura efímera tamén dixes uns, uns cursos non? De, de escaparatismo Si, sí, eso sirve unha tamén para, para dar un curso de escaparatismo E... Eh... E eh, despois, bueno, realmente de arquitectura efímera xusto me cuadrou no momento en que O rematar a arquitectura efímera foi cando máis me dediquei de cheo a a pintura e así entón pois está Pero un pouco aí. Pero ti chegas pintando, non? Claro, é que eu nunca deixei de pintar, é que non sei se. Si Min nunca empecei... comezaches a pintar, claro, porque... é que claro. todos pintamos de pequenos, non? Supoño que que sempre a todo o de... mundo lle pasa. Moi da xente que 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 estuda a creatividade sempre se pregunta por que deixamos de. Claro, é que pintar. O, o problema é que non é preguntar cando empecé, o problema é cando deixo o resto da xente de facelo, claro. porque de pequenos todo o mundo Pero claro, chega un momento que soy moito da psicología, eso que decíamos antes, non? Que parece que tes tens que facer ben ou que, te, que tes que tens que facer de algunha maneira concreta, non? A, mi, a miña loita constante e o meu, se eu utilizo este, este programa para algo, sempre o pro mesmo, se me van chamar pesado que eh, utilizar de altavoz para que a xente fomente a súa creatividade. Claro, a como sexa xa, como se xa, se sempre poño o mesmo exemplo, indo a asociación de veciños a participar no coro, a facer teatro nun grupo do barrio, a pintar casamas de casa e copiar fotos, da igual, o importante é... Eh? Darlle a cabeza Darlle a cabeza, mm. darlle a cabeza e facer cousas Sí, pero eso é o que parece que de pequenos todo o mundo xogamos, o arte é como un xogo, non? Un mundo xogo máis. Escribe, escribe contos. co, sí, escribes llena carpeta poesía aos sí. teus compañeiros, eh, debuxas, retratos, caricaturas pues do teu pai. O pudor, así. Claro, é que, que aí está. Cando... Maldito pudor. Pero claro, é que porque vivimos nunha sociedade que parece que ten que ser todo así, como salen nas revistas e na sí. televisión, e, e che falan dos grandes artistas e non sei que, todo eso, e diste, pero que non son aquí, non son nada, pues esti, vou a deixalo. Esti, é tes unha voz. Claro. A parte de, de Deica, hai moitas máis cousas na, na túa obra. Contanos pues... así un pouco, que, que o que te gusta facer? O que bueno, que, que, te me che gusta, gusta facer, facer de todo. De todo, claro. <laughs> pero, bueno, ao principio eu debuxaba moito. Era, bueno, de salir por aí e así, e ter o blog de debuxo e o pilot e, e debuxar por Pero nunca remataba nada. Así. Pero aquí hai cousas moi bonitas. Eu, por exemplo, teño, teño un agasallo moi especial que, que teño guardado con moito cariño, que é unha copia que que, fixo, que me fixo Pablo Tomé, o arquitecto de, dun, dunha cousa que fixo el que foi sair da súa casa camiñando e ir camiñando ata a cidade da cultura. En un, nunha, un, un, nun, nunha libreta, cun lápiz, iba facendo como os trazos básicos do que ia vendo. E entón é como unha, como unha paisaxe dunha claro. mencer en Compostela, dende de, bueno, a zona de San Pedro, ata a cidade da cultura ao longo de sete debuxos. Que guai. Sete debuxos moi esquemáticos. E vale, baixo poñen as horas nas que mm. se foron feitos. E aparte vas vendo que hai eh, pues, tramos de 15 minutos entre un debuxo e outro. Que guai. Non me recordou, bueno... que eh... o que facía moito era... Pois, pues, cando estaba cos, cos amigos ali na Casa do Mar, en Cambados uh -huh. e así, eh, sempre estábamos por aí de... Cando salíamos de festa ou cando estábamos pola tarde, aí, eu sempre levaba o, o blog de debuxo. Ti, ti, ibas de Entonces, festa co blog de debuxo. Claro, eu salía... Eras la radita... Por... No, no porque... xa, xa todo mundo... Xa, estas son como, é que non é rarita. Isto é porque... como de cando empezaxas a pintar. Joder, pues... si non hai cousas raras na xente, que <laughs> vou a ser rara eu por salir como un blog. pero, pero sí, entón estaba sempre debuxando e así. E, e despois introducimo máis no tema do color e así que o principio me costaba moito cando, cando empecéi na rúa. O principio máis, máis tipo color plano de moi influenciado así polo deseño gráfico e uh -huh. así que algo que sempre me gustou e eh, el logo un pouco máis máis libre, máis de, de bueno, como son os debuxos de Deica tamén que, que, es, que moito como uso acrílico con co efecto da acuarela moi aguado e logo lle dibuixo por enriba rematando o dibuixo igual co pilo tamén. Pero ti non dibuixas solamente cousas tradicionais. Uh -huh non, é que, non, de feito, claro. a, a miña visión que teño de Galicia non é... É que non, Galicia, que, non non quero, que, quede esa que non quero esa imaxe. Non, pero esa imaxe non é problema tamén, non, porque ao final faz... a tradición é pero sempre, sabes? Pero cousas. Ah, claro, non. É o claro. que me refiro... Claro. Eh... Que me refiro eh... Esta chica vale pa todo. que estou hoxe que, esto, que, esto, que parezco aquí el padrino de Iria arriba do mar, Estaba pero, bien, de <laughs> caso. pero, pero que fai moitas cousas, fai <laughs> moitas cousas e moi bonitas. A mí o que, o que me gusta tampouco é unha liña en concreto, xa, tanto agora por exemplo que que estou facendo que me empecé a facer o ano pasado máis é máis como unha visión así de distopía, así uh -huh. da da unha versión distópica así da, da realidade e tal, non? Porque como está o tema tan mal... Millor vivir nunha para... <laughs> nun, nun, tempo paralelo, non? Non, pero sí, que é moi chungo, sabes? Parece que cando lle rascas así o que está pasando a realidade ves cousas moi chungas por aí atrás entón é como a necesidade de ter que sacar eso tamén como para decirle a xente mira que isto está pasando realmente, sabes? Non é... Entón, eso, e gustame moito eso, traballar sobre, sobre diferentes materiales, e eh, eh, que non... Como sobre diferentes materiales? Podo... Pois depende, a veces pinto sobre papel, outras veces lienzo, e gustame moito sobre cartón, de feito os últimos traballos que fixen así na rúa este ano, porque claro, sempre ven Vaya vendo, xente que se che vai pegando un pouco máis o teu estilo, por chamárllo claro. de alguna maneira, entón ti tes que escapar un pouco para diferenciarte, non? Porque pasa sempre estar na rúa e... e tes ese tipo de problemas, claro. non? Que ven xente e che fai casi o mesmo e se che pongo lado claro. facendo o mesmo. Entón tes que intentar tirar. Entón o que fichei veo... eh, eh, É un incentivo para que non Sí, claro, de... non, é que sí, o que bueno. tes que decir é, eh, bueno, onda. Si che copian, al menos, é porque estás facendo claro pero bueno, eh, que tampouco é consuelo Un cartón eh, para vamos entón, de... claro, é, o que fixen este ano máis na, na rúe, tira acercar un pouco o traballo da rúa máis o que estaba facendo eu pola miña conta, uh -huh. non? E que intentas casi sempre manter o equilibrio de, de, que non se diferencie, non? Non ter aunque sempre hai contradiccións Ui, somos <laughs> humanos, temos miles Pero entón, sempre busca xuntar é, que non sexa tan diferente o traballo que faz no bran na rúa co que faz no inverno na casa uh -huh. e así, non? E entón traballei moito este bran con cartón. E o cartón, pregunto, eh, non é un soporte máis efímero? Tan, mentras dure o que duro, eu. Si, sí, claro, tampouco. Si, sí, pero tampouco, non sei se si é importante, non? A min gustame moito a textura que ten de fondo o cartón uh -huh. e como lle quedan as as pinturas en blanco e negro, que de feito o que che falaba das distopías e tal pégame moi ben co cartón. co tema do do cartón porque hai algo máis crudo, máis así, entón gustame moito ese cartón así ancho e na rúa pois traballo sobre cartón normal e, e co acrílico e así e, e gustábame moito facer así cousas con, como se si for un fondo como de papel, de parede así e, e as siluetas e as cousas en en blanco e negro. Blanco e negro. Mm. E aparte de todo isto, Iria que fai moitas cousas, que lle pon emoción a todo, pois contame que tamén eh polas tardes traballa nunha tenda de demarcación e ela que se dedica cando lle levan unha foto e eh, queren que se arregle un poquinho esa foto que está moi bella, se se digitalice mm. ou eh lle fagan dun retrato, un rollo así máis pop art, mm. pois isto tamén o fai Iria e o fai con toda a ilusión do mundo. Home, oh, claro, si non. <laughs> É que eu que, Porque tamén aprendes. o que intento é facer as cousas que me gustan. Pero tamén aprendes, non? Claro. E ao final estás facendo algo... Sí, pero... o descubrir así o tema da impresión é que falabas ti, pois chegas a, a facer, eh, como eu levo o tema das miñas impresións, non é o mesmo que cando levas outro lado e diste, ai, claro. non estou contento que resultado, pois non me gusta isto, e así foi como un resultado final. O sea, eu tiña o, o traballo este primeiro de impresión e así, entón, e cando vas vendo as, as posibilidades de calidad que che dá a impresión digital. E, entón, o, o, ser capaz de, de, de traballar con, técnicamente con ese proceso, pois é máis fácil que che surjan as ideas de, bueno, pues mira, vou non facer cos meus, cos claro. miñas ilustracións, non? Había cousas do digitais que era difícil sacalas fora do ordenador, non? Porque os formatos e así, entón ese... E pues, é, que, claro. É, que, hai imaxes eh, digitais e cando, cando as, as imprimes eh, Perde. tens que ter moitísimo cuidado cas cores, cos mm. brillos, porque, porque parecen outra historia. Non, é que iso todo un mundo, os perfiles claro. de color, ter calibrados os, os, os aparatos e así, é todo... Uf, que cousas máis complicadas... Sí, pero bueno, tampouco. E agora, a ver, estamos, eh, pois, pues, non nas portas do Obran, porque ainda queda pro Obran, pero, bueno, eh, estamos máis o sea, xa estamos no inverno, sí. pero o Bran está, está aí no horizonte. Xa vas preparando cousas con tempo de cara ao Bran ou no Bran vas traballando no, na rúa? Non, porque o que intento é eso, é facer un punto de inflexión no inverno e dedicarme aos proxectos. Claro, entón ah. o que fago no inverno é pintar un montón e, e... Eso. Estuve facendo tamén o, o inverno pasado tamén estuve probando así con, con retrato e e pintura máis máis realista, uh -huh. tampouco é que sexa hiperrealista, non. De lonxe parece como unha foto, pero cando te acercas notase que uh -huh. que que é unha unha pintura, non? Os trazos de pincel e todo eso pero me gusta moito, intent, estou intentando buscar un pouco ese de, de coñecer os colores e e saber, pois este color é o que necesito para que esta luz me dé a isto, non? Porque que son un mundo tamén. Ti no? dedicas eh, a investigar moito. Porque se non, que senón, faz? Non sei, é que non sei. sei. Encántame porque é tan galega. Que non me es galega porque a moitas preguntas contestasme, contestasme con claro, outra. Claro, perdona, non no no, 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 Pero foi unha entrevista difícil porque a moitas preguntas... non, no, que va. Me contestabas con, con outras. Iria, eh, moitísima sorte. Moitas Gústame gracias. moito que faz. Pois pues xa falaremos. Xa falaremos, xa falaremos. E hai que visitar a, a túa página web. Moitísimas gracias por estar aquí. Xa les digo, eh, gústame moito esta rapaz, gústame moito que fan, non lle perdan a pista nesa página web www.iriarribadomar.com Estou falando de memoria, pero creo que esa era que aparecía todo o tempo debaixo do nome Aí está toda a súa obra E que bonito, eh? eh? en vez de regalar o típico, pois pues, sorprenderlle a alguén que, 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 saiban que ten un pouquiño de sensibilidade con algo diferente. Pois, por exemplo, unha peza de Iria. Marchamos, nos estamos en Santiago Sí en Correo Televisión. Seixan moi felices.